¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Bueno, esta semana está marcada, entre otras cosas, por una fecha, no sé si llamarla especial, pero sí importante, ¿no? Este 1 de mayo, Día del Trabajador. Ya saben que es siempre es momento de reivindicaciones, pero quizás en días como este, días señalados en el calendario, pues quizás sea el momento de elevar más la voz, principalmente por parte de los sindicatos, que aunque no solamente esta semana, constantemente están reclamando, pues digamos, medidas diferentes a las que están tomando los distintos gobiernos. Como decimos, quizás sea esta una fecha en la que hay que alzar más la voz para, digamos, poner sobre la mesa las diferentes preocupaciones laborales, no solo laborales, sino también quizás sociales. Hoy queremos, pues, hablar de todo lo que suscita esta señalada fecha y lo vamos a hacer en este caso con la secretaria general de Comisiones Obreras en Ferrol, Auri Vázquez. Auri, buenas tardes y gracias por acompañarnos una vez más. Gracias a vos por convidarme, buenas tardes. Bueno, pues hablaba yo de esta fecha, ¿no? Del 1 de mayo, Auri. Yo no sé si la situación ha cambiado mucho respecto al 1 de mayo de 2013, ¿no? Sí, cambiou, efectivamente cambiou para peor, por desgracia. Por tanto, unha vez máis, o movemento sindical vamos a salir á rúa o 1 de maio. Unha data, como sabedes, de carácter internacional, e que este ano queremos, ademais, que sea significativa e vai a ser significativa no xeito de amosar o noso rexeitamento ás políticas de austeridade que nos veñen impostas da Unión Europea, pero que están aplicando, como temos denunciado tantas e tantas veces, de xeito férreo tanto os gobernos do Estado como da Xunta de Galicia do Partido Popular. Eso por un lado, e por outro lado para demandar un cambio desas políticas que sitúen o emprego e as persoas en primeiro lugar. Entendemos, e así nos lo veñen demostrando a realidade e os datos que ao final se impoñen non a calquer comentario victorioso que estamos a escoitar últimamente, que o poñemos o emprego como prioritario, porque o emprego é o principal problema que temos no noso país, na nosa comunidade e, por suposto, na nosa comarca, e facemos unhas políticas que sitúen as persoas e o emprego en primeiro lugar, ou vamos a seguir, por desgracia, en este período que xa se alonga demasiado de recesión e de sufrimento para tantas e tantas persoas, non? Hablas de austeridad, Auri. ¿Crees que se pueden aplicar quizás medidas de austeridad sin dañar, por ejemplo, el ámbito del empleo, ¿no? Que también afecta, digamos, a la sociedad en general? ¿Se puede, digamos, legislar de otra manera? Por suposto que se pode legislar de outra maneira, debera estarse legislando de outra maneira, pero, como decía antes, someteronse ao dictado da Unión Europea os gobernos do Partido Popular, antes xa o fixo tamén o anterior goberno do Partido Socialista, someteronse, como digo, aos dictados da Unión Europea que impuxeron esas políticas de austeridade e sin importar e sin aplicar outro tipo de políticas que non hai por que renunciar á austeridade. Efectivamente, ti o decías, podese ser austero no gasto, pero poñendo en primeiro lugar as persoas. De feito, temos propostas que se transmitiron ao goberno unha e outra vez. É necesario outro tipo de política para empezar. Hai que cambiar de modelo productivo, non podemos seguir, non vai haber crecemento económico mentres non se cambie de modelo productivo. Ten que haber outra política industrial, ten que haber unha reforma fiscal en profundidade, non a que propón ese grupo de expertos subcontratado ou contratado polo goberno do Estado, e, por tanto, hai un conxunto de medidas e políticas que sí se poden facer, que sí se poden aplicar, sin renunciar, como digo, á austeridade, pero sempre poñendo as persoas e o emprego en primeiro lugar. Non vai haber crecemento económico en este país mentras non se xenere empleo, e non se está a xerar empleo, e, ademais, ten que ser un empleo de calidade, e teñen que recuperarse os salarios que no tempo que levamos de crise baixaron en torno a un 10%. Se non hai salarios, se non hai emprego de calidade, non vai haber nunca crecemento económico porque non haberá consumo, e, por tanto, a iso temos que engadirlle, ademais, a falta de crédito para as familias e para as pequenas e medianas empresas que tantas veces temos denunciado que non se estaba a producir, e, sin embargo, a banca a que se inyectou cantidades ingentes de diñeiro público, dentro de uns días seguramente coñeceremos os datos dos seus beneficios e teñen uns beneficios astronómicos.
E, por tanto, todos estes datos nos demostran que as políticas son equivocadas, que hai que facer outro tipo de política ou senón non vai haber crecemento con todo o drama que eso acarrea, porque evidentemente quen está a sufrir as consecuencias son os traballadores e as traballadoras, é unha cantidad moi importante, importantísima de persoas que están a padecer esos efectos, que non teñen emprego, que non teñen prestación económica ninguna, que non teñen pensión. En torno a casi 700.000 persoas en este país que non teñen ningún tipo de prestación e 1,5 millón de fogares onde non entra ningún tipo de diñeiro. Non? É unha situación dramática, en torno a un 12,5% de poboación asalariada, de xente que está traballando pero que está en risco de pobreza. E iso nos indica a calidade do emprego que temos en este país e a calidade dos salarios que se están a cobrar. Non? Por tanto, ou cambiamos eso ou evidentemente camiñamos hacia unha situación devastadora da que vai a ser, non digo imposible, pero sí dificilísimo de sair. Me hablabas antes, Auri, de diferentes propuestas, ¿no? Otro modelo productivo, otra política fiscal, pero hablando de lo que es Ferrol y su comarca, Comisiones Obreras tiene propuestas concretas para esta zona de Galicia. Sí, sempre as tuvemos e sempre aí están, eu creo que son públicas, non varían porque non varían as circunstancias. Vimos demandando, e vos sabedelo, mobilizándonos en esta comarca non só as organizacións sindicais, convocamos as movilizacións, pero seguidos por a gran maioría da sociedade desta comarca que entende que hai que cambiar a situación. Decimos e diremos que o naval é fundamental para esta comarca, para garantizar o presente, para frenar a sangría de desemprego que se está a producir e para ter, polo menos, unha esperanza no futuro. E o naval significa, nin máis nin menos, que carga de traballo e dique flotante. Estamos, además, nunha situación moito máis grave da que estábamos fai un ano ou fai dous, porque se destrueu unha cantidade importantísima de empregos, casi 3.000 empregos da industria auxiliar, que indirectamente do naval, que vai a ser moi difícil, por non decir imposible, recuperar. E, por tanto, esa situación, en este límite, agora só nos queda a resistencia e traballar para invertir a situación, pero chegamos a un punto onde, como decía, é casi imposible recuperar todo ese emprego que se destrueu. Porque non existen tampouco un plan para esta comarca, porque non existen inversións públicas en esta comarca, porque non estamos dotados das infraestructuras necesarias. E iso vímolo demandando un ano tras outro ano, exixíndolle aos gobernos do Partido Socialista primeiro, aos gobernos do Partido Popular agora, que cumplan os compromisos. Están escritos, non nos inventamos nada, están escritos e firmados por eles, pero non os cumpriron. E, por tanto, eso e as políticas que están a aplicar están nos levando a unha situación desastrosa. Acaban de salir os datos da EPA, eu estaba revisando antes, por primeira vez, eu creo que na historia desta comarca a población parada supera a población activa. Iso é unha situación dramática. Somos unha comarca, unha cidade como Ferrol que ten máis parados que persoas traballando, que non se consume porque os salarios son unha miseria, que a xente nova, estamos perdendo poboación a pasos axigantados porque a xente nova evidentemente márchase de aquí porque non ten presente e non albisca ningún futuro e, por tanto, estámonos quedando nunha cidade desierta. E hai propostas, e hai formas, e hai compromisos acadados para revertir esa situación. E o que lles exiximos é que os cumplan. Primeiro, co naval, acabamos de asistir fai uns días ao anuncio do señor Montoro, fai pouco ratificado polo señor Feijóo. Temémonos, porque a historia nos lo ven demostrando que son anuncios que se fan antes de cada cita electoral, que non se van a trasladar a traballo efectivo, e aínda que así fora, como decía ao principio, estamos nunha situación tan grave, tan dramática, que vai a ser moi difícil salir dela, porque desde que se anuncia un proxecto, hasta que se fai fixo, hasta que se empeza a materializar en traballo efectivo, pode pasar un ano, ano e medio ou 2 anos. E, por tanto, Ferrol non está en situación de aguantar tanto tempo sin producirse unha verdadeira debacle.
Hablabas ahora de época electoral, de hecho estamos en una precampaña ya, ¿no?, para las elecciones europeas, y de Europa en parte también depende el naval, ¿no? Tenemos ahí ese veto a Navantia-Fene. Bueno, Auri, ¿esperáis estos días, estas semanas, diferentes anuncios de los diferentes partidos, como suele ser habitual? Efectivamente, ti o dices, casi o esperamos porque é o que suele ser habitual, non? Desgraciadamente non hai nada novo, e cando se vai a producir unha cita electoral, pois empezase a producir anuncios, empeza a aparecer xente importante con cargos políticos por esta comarca. Teño que dicilo, algúns con un descaro tremendo, que antes estuveron ou están en postos de responsabilidade. E digo descaro que vira unha comarca que foi tan maltratada polos sucesivos gobernos deste país, e vir aquí a facer anuncios electorales e promesas electorales, pois a min me parece un descaro, me parece unha osadía, e se acaso unha burla non á ciudadanía de Ferrol. Queremos efectivamente compromisos da xente que se vai a presentar ás eleccións europeas, pero compromisos que despois se traduzcan en realidades, e a realidade nos demostra que eso non foi nunca así, e esos anuncios tan pomposos que se fan, pois ao final son efectivamente solo para cita electoral. É unha cita electoral moi importante, porque efectivamente de Europa partiron esas políticas ou esas presións a algúns gobernos para que apliquen nos seus respectivos estados políticas de austeridade que están deixando a xente na miseria, non? E, por tanto, temos a maneira e o xeito de revertir eso acudindo ás urnas o día 25 de maio e dando o voto a persoas e a propostas que leven a Europa outras propostas e outros que cumplan os compromisos, non? Evidentemente nadie ten a garantía cando vota de que eso vai a acontecer, pero sí temos a garantía de que non o fixo hasta ahora e de que nos está deixando na miseria, e, por tanto, temos a responsabilidade tamén como ciudadanos de acudir ás urnas e intentar cambiar esa situación, precisamente pola importancia de esa data e polo que debemos tomar con precaución pois todos estes anuncios que se están a facer, porque se non foran importantes, quen vai a gañar as eleccións do día 25 non se faría ningún tipo de anuncio, non? E, por tanto, tomámoslo con precaución e, por suposto, sempre desexando que algún desos anuncios se convirta en realidade, porque a nosa supervivencia depende deles en moitos casos. Bueno, hablando de anuncios concretos, esta semana, sin más lejos, el Partido Socialista pues se trasladaba aquí a Ferrol, la portavoz, ¿no?, Soraya Rodríguez, la portavoz en el Congreso, y hablaba de algo muy concreto y de una demanda que los comités de empresa de Navantia están pues llevando públicamente desde hace mucho tiempo, ¿no? Ese dique flotante. Dice el PSOE que si ganan las elecciones será una prioridad ese dique flotante. ¿Cómo recibís esta promesa, Auri? Bueno, pois con precaución, porque temos, e digo con precaución porque polo que decía antes, a realidade ao final demostra que estes anuncios pois poucas veces se cumplen. Hai un europarlamentario ali, unha persoa do Partido Socialista que nos acaba de machacar ben co tema do tax-list, e, por tanto, eu estes anuncios recibidos con precaución. Deberá ser unha prioridade. Ogallá se cumplan esas promesas, pero repito, que ogallá non se quede solo nunha promesa para gañar as eleccións, sino que se faga realidade. Efectivamente, que se fagan esos anuncios, como decía antes, o que amosa é a importancia desta cita electoral, non? Haces un llamamiento, por tanto, Auri, desde comisiones a votar, ¿no?, a votar en esa cita electoral del 25 de maio. Sempre, sí, eu, ademais, co pleno convencimiento de que temos votar é un dereito, pero é tamén unha obriga de cada ciudadano e ciudadana para intentar cambiar as cousas, porque ademais o que pasa é que a veces algúns políticos e políticas encheselles a boca a falar de democracia, non? Acudir aquí, democracia non é votar cada 4 anos, e iso non quita a importancia que van a ter para nós as eleccións do día 25 de maio. Democracia é xusticia social e cohesión social. Por iso, quen nos está machacando desta maneira e quen está facendo esta sociedade máis injusta socialmente para unha parte importante de persoas, de homes e mulleres que están a padecer os efectos tremendos das políticas que se están a aplicar, pois non deberán falar con tanta lixereza de democracia, porque democracia non é votar solo cada 4 anos, democracia é
como decía, a xusticia social é asegurar que as políticas que vas a aplicar unha vez que podes facelo e que estás no goberno van a ir tendentes a asegurar o benestar das persoas, ¿no? Hablabas antes de datos, Auri, que yo también quería hablar, ¿no? Porque dabas ese dato de más del 30% según la última encuesta de la EPA de paro en la comarca de Ferrol. Sin embargo, hay otro dato que también viene de la EPA y habla de que en el primer trimestre de este año en España ha bajado el desempleo en 2.300 personas, lo que no sucedía en esta parte del año desde 2005. Esto para vosotros, Auri, quiere decir que Ferrol está como apartado del resto del país. ¿Cómo interpretáis estos datos que son como contradictorios, ¿no? De alguna manera? Sí, os datos de Ferrol están apartados porque son máis graves que no resto do país. Hai algunha comunidade autónoma que alcanza esta tasa de paro, pero os datos de Ferrol, decímolo sempre, que son de emerxencia social, a veces a que xa nos quedamos sin palabras non para calificar esta situación. Pero esa recuperación, en canto non é unha recuperación real de emprego, evidentemente hai menos persoas buscando traballo porque baixa a poboación, hai baixa o índice de paro, pero porque baixa a poboación activa, non hai tanta xente buscando traballo e, por tanto, é esa diferencia que nos dan, non? Non hai recuperación no emprego, cando se, de feito, é moito máis fiable, sin ser o 100%, os datos da EPA, que os datos que salen mensualmente do desemprego, non? E pásanos en Ferrol tamén, o decía antes, é dicir, non hai recuperación de emprego porque non se está creando emprego, e que non temos xente buscando emprego e, por tanto, de aí esa diferencia de datos. Os datos son malos, non poden ser vos os datos dunha EPA cando nun horizonte de casi 6 millóns de parados. E volvemos a situarnos outra vez en 5.900.000 parados en este país. Ese dato non pode ser bon baixo ningún concepto e, por tanto, temos que calificalo de desastroso. E hai outro dato, son moitas as lecturas que se lles poden dar, evidentemente, cada un e o goberno intenta sempre buscar ese punto de optimismo para xustificar as súas declaracións de que hai crecemento económico, non? Como decía antes, non hai crecemento económico, non se está creando emprego de calidade en este país, hai moito menos emprego, o que pasa que o emprego está repartido entre máis persoas. Se antes un posto de traballo ocupaba unha persoa, agora ocupan 4 con traballos precarios casi sempre a tempo parcial, e de feito, cando vamos a mirar o tipo de contratos que se están a facer ese tipo de contratación, non? Por tanto, non son bons os datos da EPA, son pésimos, contradicen as declaracións que están a facer de recuperación económica que, como digo, son unha frivolidade e unha burla á ciudadanía, non? Que está a sufrir tanto. Bueno, hablamos de empleo y hablamos de calidad del empleo, lo comentabas tú ahora, y hay que hacer referencia, yo creo que tiene algo que ver con la calidad, como es la seguridad y la salud en el trabajo. De hecho, esta semana también se conmemoraba, ¿no?, ese Día Internacional de la Seguridad y la Salud en el trabajo, en el que Comisiones Obreras también estaba presente, como digo, una parte de la calidad del empleo, ¿no?, la salud y la seguridad, ¿no? Evidentemente, é unha parte, ademais, importantísima, non só importantísima, sino fundamental. En isto das accidentes de traballo, por exemplo, que sacábamos uns datos, ocorre un pouco como cos datos da EPA, é que baixaron os accidentes de traballo con respecto ao ano pasado, con respecto a 2 anos, non baixaron, o que baixou foi a cantidade de traballo, e, por tanto, menos traballadores, menos accidentes, pero precarizáronse as condicións de traballo de tal xeito que se están a producir moitos máis accidentes de traballo, e non só eso, sino que a xente está acudindo ao seu posto de traballo enferma, porque se legislou de tal maneira que quen colla unha baixa laboral está penalizado e, por tanto, está prácticamente prohibido, porque non se poden permitir o luxo de poñerse enfermo. E, por tanto, a saúde deixou de ser algo, un dereito para que algún tipo de empresario, a mesma administración se crea que cando contrata a un traballador compralle a vida e compralle a saúde, non? Precisamente danos un reflexo esos datos de como se precarizou e de como se mercantilizou as condicións laborales e como se mercantiliza a saúde dos traballadores, non?
Bueno, ya para terminar, Auri, hay que recordar esa manifestación de este 1 de mayo, como todos los años. ¿Cuál es el principal objetivo? El hecho de hacer un llamamiento a la sociedad para, digamos, que se conciencie más todavía de la situación de los trabajadores en la actualidad y de los no trabajadores, claro. Efectivamente, é unha mobilización convocada a nivel internacional por as organizacións sindicais. Facémolo tamén en esta comarca. Unha vez máis, non hai que olvidar que nos vimos mobilizando en moitísimas ocasións por distintos motivos, e todos eles xustificables e de tremenda importancia en esta comarca. A sanidade, o ensino, no punto fundamental de todo está o emprego e as persoas. Movilizámonos a toda agora, vamos a mobilizarnos este 1 de maio e vamos a seguir mobilizándonos todo o que sexa necesario. Efectivamente, facemos un chamamento á ciudadanía de Ferrolterra para que se mobilicen con nos este 1 de maio por todos estes motivos. Evidentemente, cada unha das persoas que vai a esa movilización tendrá o seu motivo particular para asistir a ela. Cada persona é unha vida e, por tanto, un montón de circunstancias. Nos facemos a convocatoria con estas premisas que acababa de decir antes e facemos un chamamento a esa movilización. É certo que temos que combatir un pouco certo sentimento de resignación que empeza ou que pode cundir en alguén. Non nos resignamos. A movilización dos traballadores e traballadoras da sociedade no seu conxunto sempre deu resultado desde o principio na historia e vai a dar resultado tamén en esta ocasión. Estamos absolutamente convencidos. Vamos a conseguir entre todos cambiar esas políticas que tanto dano nos están facendo, e para iso é necesario acudir ás movilizacións que se convoquen, que convocamos en este caso as organizacións sindicais, e que acudan os traballadores e as traballadoras, pero tamén o conxunto da ciudadanía e da sociedade de Ferrol. Pues queda hecho ese llamamiento. Auri Vázquez, secretaria general de Comisiones Obreras en Ferrol, te agradecemos, como siempre, que hayas venido aquí esta tarde a contarnos esta situación. A vos, moitas gracias. Y a ustedes también, gracias como siempre por estar ahí. Ya saben que también nos pueden seguir en internet, en esa web tvferrol.es, nos pueden seguir en directo y en diferido también a través de televisión a la carta, por si se han perdido algún que otro programa. Gracias como siempre por estar ahí, buenas tardes.